Moi boas a todos e a todas, benvidos á primeira de charla do canal de A Vida é Branquiazul. Hoxe temos invitado de categoría, polo menos para o que é o inicio. Empezamos forte, creo que polo menos temos a un bo profesional connosco, unha persoa íntegra, unha persoa profesional. Podemos dicir moitas cosas boas deste home. E xa pasamos, obviamente, a presentar o invitado, a Fer Romero de Paz, que o temos agora mesmo aí, dándonos un segundiño para conectar, e xa o temos. Aí temos a Fer, moi boas, Fer. Que tal? Moi boas a todos. Bueno, poderías seguir dicindo cousas boas e todas serían mentira, non? Pero bueno, agradezoche moito esta presentación. Para min, nada, un auténtico placer estar aquí de convidado no voso programa. A Vida é Branquiazul, ademais é un programa que ten un nome que chama aí, que é forte, que ten moita forza. O primeiro, deixame valorar o voso atrevemento, porque unir nunha mesma foto a Davo e a Arsenio Iglesias, bueno, hai que valorarlo. O que sabe, sabe. O que sabe, como diría Claro. Arsenio, non? Sí, sí. Bueno, a ver, xa o explicamos no seu momento no vídeo. Creemos que tanto unha figura de Barro e Gloria como Arsenio, como que precisamente o último punto de Barro fose con Davo, creo que foi aí o punto de dicir, pois mira, se a persoa coa que máis baixo estivemos na clasificación foi con Davo, e o que nos sacou precisamente esa posición foi Davo, pois creo que tamén merece o seu punto. Sí, xuntar dúas xeracións de grandeza e outras de non tanta grandeza, pero bueno. Exactamente, bueno, como ti se queres estate pendente do chat do directo, por se escaso, non vai a ser que nos estén dicindo non se ve ou non se escoita, así que temos aí a como pendente. De momento sen noticias, esperemos que todo correcto. E nada, o primeiro, Fer, bueno, para os que non coñezan a Fer, agora mesmo en Radio Galega, tamén en riazor.org, a verdade é que te xa unha traxectoria, os que seguramente máis che coñezan xa por esas narracións en campos do Bergantiños e demais, campos de barro, por eso precisamente traemos aquí a Fer. Primeira dúda, Fer, cando comezas ti ou cando tes ti a primeira noción de Deportivo da Coruña? Bueno, a primeira noción do deporteño, hombre, non vou dicir cando nacín, pero cando tiven uso de razón, eu sempre fun do Depor. É curioso porque eu non son coruñés, son de Santiago, aínda que, bueno, considérome coruñés de adopción seguro, porque levo tamén moitos anos compartindo Santiago e Coruña. Pero, bueno, eu sempre fun do Depor, dende que teño uso de razón, sempre que conto a mesma anécdota, non? Eu creo que son do Depor, para moitos dirán, pois, vaya carca, non? Sae un vello, pero eu son do Depor gracias a Bebeto, non? Eu tiña devoción por Bebeto, xa sei que para moitos queda moi lonsano Bebeto, pero todos o coñecen como a lenda do Depor. Eu sempre tiven esa devoción por Bebeto. Bebeto xogaba no Depor nese momento, o Super Depor, tamén é verdade que me coincidiu moi boa etapa do equipo. Home, a mellor. Claro, despois tocou sufrilo un poquinho máis, ou bastante máis, pero bueno, eu sempre conto a mesma anécdota, non? Os meus pais e os meus tíos fixeronme socio do Compos tamén, na época do Compos en primeira, por ser daqui de Santiago, pero eu sempre era do Depor. Eu lembro un Compos Depor, bueno, lembro máis ou menos, non? Como do que me contan, teño sempre a mesma anécdota, non? Un Compos Depor no ano de Tosac, ano 95, que claro, toda a miña familia intentou mercarme con camisolas, bufandas, gorros do Compos. Eu dixen que non ia cambiar por mercarme cousas dese equipo. Eu ia ser do Depor. Bueno, ese partido do Depor perdeu 4-0. Sí, é que eu ia dicir, ainda por riba, se non me trabuco, creo que contra Fernando Vázquez, non sei se sí. cadra xusto, demais, é o que íamos dicir, viviches a Fernando Vázquez dos dous lados, viviches a Fernando Vázquez do Compos e o Fernando Vázquez do Depor. Xa entrando máis en materia, Fer, tirando xa un aspecto un pouco máis profesional, quería preguntarche, o primeiro de todo, como valoras os anos do barro do Depor, o como se viviu e como saímos? Porque parece unha tontería, sempre xa cho dixen a ti precisamente cando saímos de primeira RFF, que tivemos unha conversa sobre iso en Abegondo, que che dixen, creo que non valoraremos isto ata que pasen uns anos e igual nos demos conta da envergadura do que supón, de todo o que hai detrás, e precisamente, pois eso, para que dixeras tamén a xente o teu punto de vista, que creo que vai ser moi interesante. Bueno, pois a verdade é que o Depor cae a unha categoría que non lle corresponde, todos o sabemos, non? Xa incluso segunda división eu creo que
quedalle curta ao Dépor, pero claro, baixar o terceiro escalón do fútbol nacional pois foi un golpe moi duro, un golpe do que todos pensábamos que ia durar moi pouco, ia durar un ano, e durou outros 4, non? O Dépor leva 8 anos fora do fútbol profesional, o sea, fora da primeira división, 4 foron na segunda e 4 foron na, bueno, segunda B, despois primeira federación. Bueno, ninguén agardaba que o Dépor puidese botar tantos anos seguidos en primeira federación. Bueno, foi duro, foi moi duro. É verdade que moita xente di, bueno, así tamén coñecemos outros campos, non? Bueno, eu preferiría non coñecelos. Eu xa os coñecía do meu traballo en Radio Galega e con eso me servía, pero ver o Dépor, pois con todos os respetos, xogando en Calahorra, en Tarazona, entre outros, incluso xogando evidentemente contra o filial do teu maior rival, pois era algo moi duro que tivemos que pasar, que, bueno, intentamos pasar co maior orgullo do que bueno, o deportivismo está feito de outra pasta, non? Outra afección, pois quizáis non aguantaría tanto, pero, bueno, o deportivismo aí estivo, esa frase que me gusta tanto de que orgullosos de seguir o Dépor ou algo así, non? No peor momento da súa historia, así fixo o deportivismo. Agora tocou volver, pero é verdade que foi duro. Bueno, hai que mirarlo tamén polo lado positivo. Eu arrinquei no Dépor en Radio Galega en primeira federación, ese ano ascendimos, estivemos un ano en segunda, o seguinte ano ascendimos, bueno, considero un pouquiño tamén talismán, non? Na Radio Galega, porque tocoume vivir, digamos que dentro do malo os momentos bons, non? Os momentos dos ascensos e de voltar a primeira. Estaba preparando eu a previa deste luns, non? Son 3.011 días sen pisar a primeira división. Máis de 3.000 días sen pisar a primeira división, que é moitísimo. O gallá que non volvamos a caer nin sequera a segunda división, pero, bueno, o fútbol é como é complicado e haberá que loitalo moito, claro. Teño un dato, aparte estes 3.100 días, e máis outros máis, que pasamos fora, hai un dato que nos quedou aí, que non o sabíamos en primeira división cando nos fomos. Estamos a 10 goles dos 2.100 goles en primeira división. Dice pronto. Vai estar 3.000 días despois, e hai que sumarlle uns poucos máis, porque igual tardas un mes ou tardas 2 meses, e cando podes sumar o 2.100, recordemos que o gol 2.000 marca no en primeira división la fita contra o Málaga. Non, perdón, o 2000 foi de Fede Cartabia contra o Málaga. Contra o Málaga na temporada 2015-2016. É que xa choveu, xa choveu, son máis de 10 anos, Claro, non pensábamos que ia tardar tanto dende aquel momento o 2100, non? Ninguén pensaba que ia tardar 8 anos, pero, bueno, xa digo, son cousas do fútbol. Evidentemente, para chegar á primeira federación un equipo como Dépor, está claro que fixeronse cousas moi mal, porque un club con esta envergadura, bueno, están a sufrir agora o Zaragoza, sufriu no Málaga no seu día, entre outros. O Racing tamén. O Racing, claro. Bueno, está claro que se fan as cousas mal para chegar aí, pero agora o Dépor está de novo en primeiro. Eu penso que cun proxecto ambicioso e importante, e o gallá que non teñamos que volver a vivir ese fútbol de barro que é moi bonito, pero para outro. Sí, porque é o que dicíamos, con todos os respetos a Tarazona, que nos ademais fixemos moi boas migas coa xente de Tarazona cando veu a Coruña. Temos unha foto co seu grupo que veu para aquí. Divertidísimas anécdotas desa tarde, a verdade, sí, pero o que dicimos, non nos apetecía coñecer tanto a xeografía española polos seus equipos, porque hai sitios que descubrimos gracias á primeira federación, non sabíamos nin que existían. Falando precisamente, Fer, dese ritmo, desa ambición que presenta o Deportivo da Coruña, que eu precisamente miraba hoxe os datos en canto a nivel de mercado, estamos aí como cuartos, quintos co Xetafe en canto a gasto. Claro, a primeira pregunta é, Fer Romero, que valoración fai de momento do mercado feito polo Dépor e ademais logo comparando co resto que fixo a primeira división? Bueno, a priori, bo mercado. Despois o verde ditarate sentencia, non? De nada serve dicir aquí que foi bo mercado se despois dun mes pois non ganaches algún partido ou atopaste na zona baixa da táboa. Pero, bueno, a priori, evidentemente, ese fichaxe estrela de Aubameyang, que nos ia decir hai uns anos, estando nese fútbol de barro, que Aubameyang ia vestir a camisola do Dépor, bueno, eu digo máis, saltar de Arturo
de Arturo fai 3 Sí, anos por ao Aubameyang. É que o salto é terrible. Pasar de Rui Costa a Aubameyang. Tamén, o rei dos golos. Sí, claro, é que podemos dicir unha lista de nomes innumerable, o sea, evidentemente fichar a Aubameyang, pois é verdade que agora ven coa idea de que ven, pero xa amosou unha pretemporada que non ven a retirarse nin ven de vacacións á Coruña, que ven nun gran estado de forma, que vai aportar o equipo. Bueno, pois ese foi, digamos que a fichaxe mediática, pero despois tamén chegou Angeliño, que era un obxecto de deseos de moitos anos, que, como todos sabemos, o Depor tiña que estar en primeira para poder apostar por el, e aínda así era complicado. E despois gustoume moito tamén estas apostas do club de facer un proxecto de xente xoven, sobre todo nese medio do campo, de apostar pola xuventude, non? A mí encántame a Matucci, xa me gustaba moitísimo o ano pasado na Unión Deportiva Las Palmas, e deses míticos xogadores que tes nunha lista e dis, se este equipo non ascende, iría por el. Bueno, sí, hai que rascalo, claro. Sí. A Matucci era un deles, e despois, bueno, ten o Heiserhard tamén, ten, bueno, moita proxección, Braille na defensa, bueno, fichouse xente moi interesante. Eu teño moitas ganas de ver que nesta pretemporada non vimos moito a Jensen, non? Que ven desta canteira do Bayern de Múnich despois de estar un ano cedido en Suiza, que, bueno, eu vino, por exemplo, no partido de Santiago, non? No Vero Boquete, é deses míticos xogadores que, aínda que non tivo oportunidade de facer moito, a maneira de correr, a maneira de controlar o balón, é un tío que é diferente. Teño moitas ganas de velo, así que, bueno, eu considero que o mercado de fichaxes foi bo, sen esquecerme, por suposto, da aposta na portería, non? Gastando millóns en Leo Román, que viña o día que o presentou o Deportivo, que fixo oficial, había un mes que debutara coa selección española. É verdade que nesa segunda unidade antes de ir para o Mundial, pero debutou precisamente en Riazor, ademais, así que terá bons recordos do estadio. Bueno, é unha aposta tamén forte nesa portería, que vai compartir portería con Ferrio, que fixo moi ben o ano pasado, e con Germán, que vai facer moito vestuario, vai ser un home fundamental como outros moitos. Así que, bueno, considero, a risco de que despois podame funar non dentro dun mes ou dous, pero considero que un mercado de fichaxes bo do Depor. É que precisamente facíamos como máis eu fai nada, que 2 semanas o primeiro análise de mercado, e claro, sí, o que quedábamos era bastante sorprendido, porque o mellor mercado de fichaxes, se te posa a comparar xunto co Depor, é o de Xetafe. Sí. O nivel agora mesmo en primeira división é máis co nivel que vimos vendo, porque ao final é o de sempre, o deportivismo sempre de mirar primeiro para a súa categoría, pero sempre temos de refilón mirar para a primeira, será polo que notamos de que ese é o noso sitio. Nótase que a parte baixa comeza a pasar moitas dificultades, conxuntos como Sevilla, Osasuna, que non parecen que se desbanquen da zona media, senón que cada ano parece que a zona media vai nos baixando máis, que empezan a aparecer proxectos como do Elxe, que empeza a aparecer algunha intervención económica importante, algunha venta que permite máis operacións importantes. Como consideras ti que pode estar este ano a loita pola zona baixa? Se crees que hai algún equipo de primeira que digas ti, pois cuidado, porque aquí como algún prenda lume, igual queimase de todo. Sí, a ver, hai equipos que foron moi importantes a nivel europeo que levan xogando con lume moitos anos. Falo do Valencia, falo do Sevilla. A ver, non digo que todos os anos vayan a estar loitando pola permanencia, pero, bueno, están pasando apuros porque, como dicías ti, os problemas económicos chegan a todos os clubs. Por eso que, digamos que eu comparo un pouco o fútbol español ou que estamos vendo no mercado cunha familia, non? Hai familias que son máis pudentes e que están gastando os cartos agora, o Depor entre eles, hai que tamén valorar eso, e outras familias que son máis modestas, que igual teñen que ir a acudir ás rebaixas, non? Como poden facer moitísimos equipos que teñan que, pois, agardar a que remate o mercado de fichaxes ou case rematando algunha oportunidade de mercado, ou incluso xa rematado, pois, xogadores libres. Bueno, o Depor, afortunadamente, puido confeccionar a maioría do plantel, poden quedar unha ou dúas pezas se hai algunha oportunidade de mercado, pero digamos que o grosso do plantel está configurado, e iso eu creo que é algo que hai que valorar, porque vas a iniciar a Liga o luns diante do Elche, que a priori pode ser un rival directo teu, pois prácticamente co plantel casi pechado, e cos homes
importantes do equipo estando disponibles. Ademais, claro, falamos dos que entraron, pero tamén hai que falar dos que se mantiveron, non? Manter no plantel a Mario Soriano, a Jeremai, a Mella, a Lucas Nubi, bueno, son xogadores que foron moi importantes, van a ser moi importantes, e o Depor tenos no plantel. Entón, hai que valorar os que entraron, pero tamén os que quedaron. E no apartado de baixas, bueno, creo que case todos coincidimos en que Dani Barcia ou Arnau, un dos dous, debería ter que deixar o sitio, non precisamente por falta de calidade, no sentido de que non sepamos que teñen boas condicións en segundo que aspectos dos xogos, pero sí porque, obviamente, o salto de segunda a primeira este ano é moi amplio. E máis cando estamos nunha situación, como dicimos, de medio ambición, de tratar de quedar arriba. Ti neste aspecto do cartel de saída, que ves máis probable? Quen dirías ti que ten máis papeletas de sair? Danos un pouco aí o teu punto. Sí. É complicado, porque mira, agora vou para o tema dos centrais, non? Que pasou por varias fases ao longo do verán, pero eu creo que, bueno, todos contamos que Eric Puerto vai sair, porque vai quedar o Depor con Leo Román, con Ferllo e con Germán na portería. Despois no medio do campo supónse que José Ángel e Patiño están na rampa de saída, supoño que sairán antes de que remate este mercado de fichaxes, e despois co posto de central eu creo que pasamos por diferentes fases no verán. Había unha primeira fase na que o Depor estaba intentando buscar para complementar toda esa defensa que xa tiña con xente moi xoven. É verdade que Loureiro, digamos que é un pouco o veterano, sin ser tampouco moi maior, pero despois Lucas Nubi, Braiguede, incluso Dani Barcia como canteirán. Pero o Depor estaba buscando ese perfil de central veterano, incluso chegouse a falar que acabou en Brasil de Domingos Duarte, non? Da súa posible volta. Bueno, estaba intentando buscar ese perfil de xogador máis veterano que, bueno, complementase un pouquiño o que había e darlle un pouco máis de pulo á defensa no canto de ser pois un pouquiño máis veterana a defensa. Eu creo que, digamos que o Depor non atopou esa figura ou non lle comezou ningún en concreto, entón foi avanzando o verán e todos podíamos intuir que podían marchar Arnau e Dani Barcia os dous, e pasamos a unha fase do verán que, sen chegar ese xogador, pois ou vai ser un ou vai ser outro. Eu confiaba en que ia quedar Dani Barcia e que o que ia sair era Arnau Comas, pero a pretemporada foi nos dicindo, a pesar de que Dani Barcia tivo tamén moitos minutos, pero a mí sorprendeume os múltiples minutos de Arnau Comas, pensando que estaba nesa rampa de saída. Entón, eu agora mesmo, a día de hoxe, que estamos a 14 de agosto, eu incluso diría que está máis preto a saída en cesión de Dani Barcia que a saída de Arnau Comas. Sí, sí. Agora mesmo, É que, de feito, aquí hai que romper unha lanza. Ás veces parece difícil decir segundo que xogador, pero Arnau Comas, a xente olvídase nun punto moi importante. É un xogador que non soamente que xogase co Basilea, que dentro do que cabe, pois, aínda que non sexa unha liga moi forte, permíteche segundo que bagaxe, que estamos a falar dun home que ten 16 partidos en competición europea, por exemplo. Non é o mesmo bagaxe xogar na competición helvética que xogar contra a competición europea na que xa tes que medir o lomo con xente do mesmo nivel que a ti ou de máis nivel, porque recordemos que o Basilea é dos de bombo 4 normalmente, é dicir, é dos últimos que entra. Entón, vendo as condicións que quizáis teñen os centrais que temos agora mesmo no equipo, porque volvemos ao de sempre, falamos moito do Loureiro que pode xogar como central e tamén como lateral, esa mesma versión temos en Ximo, xogador moitísimo máis experimentado. Entón, se va sumando todas as pezas, a min agora mesmo, non por falta de talento, non por falta de proxección, sí que vexo que quizáis lle poida vir moito mellor a Dani sair para ter moitos minutos e ter unha temporada case que completa que Arnau, porque Arnau ao final creo que pode ser un bo cuarto central, que vas usalo menos, que ten ese punto de xogador con moita envergadura, como Ede, que ten tamén moi boa saída como Braidede, pero que tamén, por exemplo, o ano pasado, varios partidos, Arnau Comas deu un nivel moi alto. Recordemos que en Xixón ten que estar máis de medio partido con amarela, defendendo a Juan Otero, que xa sabemos o que é Juan Otero, que pasou pola canteira do Depor precisamente, que a espazos abertos pode romperche bastante os espazos.
e lidiou ben con esa situación. E non vexo que tampouco nestas probas contra o São Paulo, contra a Fiore e demais, nos minutos que tivo, dese tanto cante, por exemplo. Contra o Madrid, por exemplo, que... Sí, porque precisamente era algo que podíamos falar. Probas contra o Madrid e Arnau Comas tampouco desentona, sabendo que non é o primeiro Madrid como tal, non estás lidiando con Mbappé, pero estás lidiando contra un Brahim Díaz de turno, contra un xogador do Real Madrid que ao final, Carlos Espí, por moito que sexa un xogador do Madrid de segunda unidade, é un xogador do Real Madrid. Sí, eu estou de acordo contigo. Estou de acordo en que quizáis Arnau Comas poida asumir mellor ese papel de cuarto central, de menos protagonismo que Dani Barcia. Ademais, Dani Barcia todos sabemos que sería contraproducente cortarlle esa progresión que pode atopar nun equipo, por exemplo, de segunda división cedido. A mí o único que me bota para atrás é que, vendo a confección dos centrais do plantel, claro, Dani Barcia é zurdo. Nese perfil zurdo non te sobra nada, non? É verdade que moitos se poden acoplar aí, Loureiro fixo o ano pasado, xogou moito na esquerda, pero a hora da saída do balón non é o mesmo partir sendo zurdo dun perfil zurdo que sendo diestro. Entón, o único que me bota un pouco para atrás é que agora mesmo se marcha Dani Barcia, o único central, digamos, zurdo que temos é Braiede. É un rapaz que acaba de chegar, que é verdade que ten moita proxección, pero tampouco sei a importancia e o peso que vai ter no equipo e como vai a acoplar con Lucas Noubi, non? Entón, claro, para min o Depor agora mesmo non lle sobra un central zurdo que pode asumir ese papel Dani Barcia, pero claro, se non vai ter moitísimos minutos, eu tamén estou contigo de que ese papel igual pode cumplir o mellor Arnau que Dani. Claro, que volvemos a sempre, ao final sempre falábamos do tema da canteira, do tema de tal, claro, o punto da canteira é que lle des importancia a canteira, tanto no aspecto formativo como no aspecto de que non o deixes parado durante un ano. É precisamente o que se conseguiu con Kevin, que ao final volvemos ao de sempre. O aspecto das cesións creo que o Deportivo, despois de que estivemos moitos anos pelexando con que o Depor tiña que ser de máis canteira, creo que levamos igual 5 anos no que por fin a canteira tomase en serio, no que se di xogador que teña un mínimo de aspiración a ter unha proxección de X, ten que xogar. E descubrir logo, se co paso do tempo, pasa como con Diego Gómez ou con Rubén López, que medio se estancan ou parece que a súa proxección se queda un pouco curta, e que de repente te atopes a Kevin Sánchez, que seamos sinceros, agora mesmo nesta pretempada non é que gañase sitio no primeiro equipo, é que agora mesmo é unha opción de rotación máis que válida porque ofrece algo que non ofrece ningún dos tres de arriba. Totalmente, é dicir, o club asumiu ese papel de canteira. A ver, non a canteira porque sí, como dicías ti, non a canteira de repente subir a 10 chavales porque sí, non, pero sabendo que o que tire a porta abaixo vai ter sitio no primeiro equipo. Fixo, evidentemente, Jeremiah Mella no seu momento. O ano pasado Bill chegou e mira, ao final foi o home do ascenso. Quen nos lo ia dicir, non? A principio de temporada, Bill, que comezou moi ben na segunda federación, pero non deixaba de ser segunda federación, pero víanse unhas cousas de Bill que podía aportar en segunda división, e así foi. Falo de Bill, falo de Noé Carrillo, falo agora de Kevin. Bueno, Kevin está sendo un dos mellores da pretemporada. Non sei o club que vai pensar con Kevin. Eu, sen dúbida, deixaría no plantel, porque nada lle sobra arriba tampouco o Depor, e ademais Kevin é un home que pode facerche de dianteiro centro, de segundo dianteiro, en ambas as dúas as bandas, é dicir, é un perfil de xogador completísimo, que ademais, eu lembro unhas palabras de Fernando Soriano ao principio de pretemporada, que dicía, a pretemporada, aínda que moitos non o crean, moitos xogadores, quero dicir, é moi importante, porque ao final é o período de tempo que tes para amosar que podes quedar no primeiro plantel. Eu penso que Kevin amosouno. Diría que outros xogadores non tanto, non quero dicir nomes, pero algún outro non está aproveitando esas opcións de quedar no plantel, pero todos podemos coincidir en que Kevin, facendo caso desas verbas de Fernando Soriano, eu penso que está aproveitando os seus minutos, e eu destacaría entre os 3-5 mellores da pretemporada, así que eu, sen dúbida, quedaría con el no plantel. Eu teño o run de que se non é primeiro plantel, eu penso que Kevin non vai quedar no Fabril.
É dicir, ou vai ser primeiro plantel ou vai ser cesión a a un segunda. segundo. Sí, ten que Teño prepararse esa... ben, Sí, sí. E que volvemos ademais a unha cousa importante. Creo que Kevin está no último ano de cupo de que pode estar a cabalo entre Fabril e primeiro equipo. Sí. Pode xogarte a que pase como con Bill Songo, que o deixas no Fabril, porque Bill, recordemos que cando entra no Fabril o ano pasado, non esta temporada recén finalizada, anterior, é o suplente de Kevin, non parecía que Bill fose de repente explotar do xeito que explotou agora, e o que dicimos, eu creo que agora mesmo o maior punto que ten de atractivo Kevin é precisamente ese, é que como non estea no primeiro equipo, eu creo que mozas en segunda división Vañe sobrar, vañe sobrar. Calquer equipo de perfil baixo, un Eldense ou un equipo de zona baixa de segunda división, eu creo que pode ser un sitio moi atractivo para Kevin, no que poida curtirse, respetando precisamente o mesmo que distí, Fer. Eu creo que agora mesmo é que non vai sobrado de por precisamente efectivos que poida sacar un xogador miúdo en canto a estatura, pero de moita forza, de moita coraxe, porque hai algo que a min fascinoume. Todos os partidos da xira italo-germánica tiveron un atisbo de tangana. En todas aparece Kevin. O sea, en todas está Kevin polo medio, co seu 1,70 m, tío, mirando para arriba o fulano en plan de que? A min un tipo con ese carácter, e creo que tamén a Hidalgo gustalle moito, creo que tamén a Hidalgo esa garra, esa forza, non solamente por forza de corpo, senón por forza de capacidade. Ter carácter. Sí, eu creo que nese aspecto gañou moitos enteiros, así como se probou tamén a Samu, se probou a Xavi Campos. Eu creo que, por exemplo, Xavi Campos fixo uns bons minutos, pero non creo que este todavía capacitado para ese salto. Pode ser, obviamente, pois unha opción de reforzo se, por exemplo, tes algunha sanción e necesitas ter alguén no banco, pero creo que, como dicimos, eu creo que agora mesmo, se non é o ano pasado foi o que reventou a porta, que de feito xogou, que? 6, 7, 8 partidos, non xogou moitos máis. Xogou en Copa e despois minutos soltos. E o que tivo foi marcarlle un gol ao Leganés que deuche prácticamente medio ascenso, porque era na jornada que o precisabas. Eu creo que este ano se ten que aparecer alguén así, creo e coido que vai ser Kevin. Sí. Pois o Gallá que lle den a oportunidade no primeiro equipo, porque eu penso que, como dicía antes, é un xogador cun perfil moi completo en toda a zona de ataque. E, bueno, que comentaches tamén o nome que antes esquecime del, evidentemente na defensa hai que ter moi en conta a Samu, que vai evidentemente tamén ter un papel importante no Fabril, pero en calquer momento Samu tamén foi un xogador cunha proxección tremenda como central, incluso como lateral, pero bueno, moito ollo con Samu porque ten futuro, moito futuro no Depor. De feito, o último ano que narrou partidos do Fabril, precisamente que aparece Samu, e recordo un partido contra o Compos que foi en plan de, ademais aquí en Riazor, que foi en plan de este chaval é juvenil, entrando aquí como un Miura, e diste, pois, se tes ese carácter, pois, tamén é o que dicimos, moito tema da canteira ben, porque antes os xogadores que saían da canteira non saía este tipo de xogador, No. Hai que falalo tamén de que antes era xogador, sen faltar a ninguén, pero era xogador un pouco tibio. Recordemos os Iván Carril de turno, moitos máis xogadores que pasaron, Rivera o dianteiro, xente que parecía que sí, pero que notabas ti que por moito que no Fabril tivese un rendemento medianamente aceptable, que faltaba algo. Recordemos tamén Cardoso, que Cardoso tamén me aparecera nese partido no Camp Nou, que parecía que ia a comerse o mundo, e Víctor Sánchez del Amo, sabendo o que había, dixo, non vale. Si, a xeración dos Teles, Uxío, Bicho, que moita calidad, pero a nivel de físico, a nivel de carácter, pues, faltaba un pouco de brío. Sí, ao final poucos fixeron carreira desas xeración, a verdade. Sí, é que houbo moitas xeracións do Fabril, incluso que quedaron campións con moitísima marxe, pero que, claro, que non é o mesmo competir nese momento moitas veces en terceira división que subir a unha primeira división. E tamén hai que valorar que de repente a política de club trocou. Entón, saben os xogadores que se o fan ben e cumplen, saben que poden ter oportunidade no primeiro equipo. Eso tamén dá moitos folgos para os rapaces. Sí, porque ao final creo que das últimas xeracións nas que sí que subiran varios xogadores dese calibre, se ser dos últimos anos, eu recordo a época de grandes xa, pois os anos de que suben Pinillos e Viqueira, que suben no mesmo ano, son dous xogadores que sí que logo fixeron moita carreira, pero es que
non tes moitos máis neses anos do finais de 90, principios do 2000 pouco máis hai. Dani Mallo únicamente, se queres poñer. Dani Mallo, pero xa tendo un papel moito máis protagonista cando xa tiña unha idade moito máis avanzada, a partir dos 30 non sei cando Dani Mallo comeza a ter, entre comillas, carreira. Entón, claro, creo que estamos no momento perfecto. Eu creo que xuntase todo o contexto tamén que volvemos de sempre. Baixas o barro e no momento do barro, pois, moitos equipos tiran da canteira porque que non tes cartos, tens que sacar produto tamén da casa. Falando un pouco do tema tamén de saídas, acabamos de falar pois, de Kevin e de outros xogadores. Eu quería che preguntar, Fer, por unha persoa que creo que está moi infravalorada ou incluso que a xente, non sei, non lle dá creo que o rédito que debería ter e que creo que este ano cando marche deberían falarse moitas cousas de él, é de José Ángel. Estamos a falar dun home que chegou no barrazo, porque ademais foi destas fichaxes en plan de, bueno, ven do Tenerife, ven así medio rebotado, anos medianamente en segunda división decentes, pero tampouco sen ser un xogador sobresaínte que dixéramos todos, o temos todos na xenda, e de repente que pode marchar un paisano de Sevilla que creo que se non o temos nestes últimos 3 anos, non se pode entender tampouco o camiño do Depor desa saída do barro a élite sen José Ángel. Eu non sei o que opinades vos. E realmente tamén que ven para o sitio de Bergantiños, que se retira ese ano, se ocupa moi para él. Claro, é que falamos dun sitio moi chave no Deportivo. Non sei como vestí, Fer. Sí, a ver, José Ángel é un home fundamental nestes, sobre todo nese primeiro ascenso do Depor, por suposto, é un xogador pois que bueno, que fixo a súa labor para min de maneira perfecta, de sempre de maneira moi profesional. É verdade que o ano pasado o tema da lesión freoulle un pouquiño, non? Moitos xogadores do primeiro plantel, sobre todo ese ano pasado, xa non digo o primeiro ano de segunda división, senón o ano pasado, non? Claro, houve moitos xogadores nesa posición que tamén cumpliron os obxectivos, e el entre que volveu da lesión un pouco regular e non tivo esa continuidade, pois penso que lle freou un pouquiño. Eu, aínda así, estou contigo en que hai que valorarlle, por suposto, todo o que fixo polo Depor eses anos moi complicados, pero é verdade que para min, o sea, para un primeira división igual queda un pouquiño susto, digamos, de calidade, non? É dicir, hai que ver tamén como vai facer os que están na súa posición, porque hai que velos, moitos teñen moita proxección, pero hai que velos. Por exemplo, podemos falar tamén do caso Ricky, non? Ricky chegou o ano pasado como o salvador. Eu penso que lle comprometeu moitísimo ese papel. Eu penso que lle meteu unha presión moi ampla a Ricky. De momento aínda non vimos o Ricky do Albacete. Precisamente antes, non quería dicir nomes, pero pou non dicir, precisamente cando dicía o de Fernando Soriano de que hai xogadores que teñen que aproveitar a pretemporada. Bueno, a min a pretemporada de Ricky, despois dunha temporada o ano pasado reguleira, a miña pretemporada deixoume frío os minutos de Ricky. Non sei se segue acusando esa presión, penso que xa non, porque eu creo que non, pero igual sí que nos primeiros meses sí que o tema da adaptación sí que lle puido complicar un pouco as cosas. Ao final volvemos a decir o de sempre que lle poñemos un cartel así aos xogadores, ao non ser que teñas moitísima personalidade e non o arrastres. Chegaron Deportivo da Coruña do Albacete, con todos os respetos ao Albacete e o Oviedo, que é onde estivo antes Ricky. Eu creo que chegar ao Depor e que de repente digan que ten que ser este o que arranxe os problemas da medular. A ver, claro, é moito salto. É que claro, non é tanto por chegar ao Depor, senón como chega ao Depor, non? Sendo tendo que ser esa figura que todos falan del. Dous anos falando claro, Ricky no Albacete fixo moi ben, pero bueno, era un Albacete, tampouco parecía que estábamos fichando, non, un xogador de primeiro nivel europeo, con todos os respetos, pero penso que se lle puso unha presión para min desmedida que creo que lle pasou factura. E a máis a xente tampouco ten moita paciencia. Non, sabemos que precisamente de paciencia vai xusta, Claro, e que claro, faz un partido, non é moi bo, o segundo partido non é tampouco moi bo, e ves con ese papel e a xente pois comeza o run e eso non é fácil de digerir. Pero aparte dese ano pasado que xa pasou, eu penso que nesta pretemporada Ricky tiña penso que ia dar ese paso adiante e de momento non o deu. Entón, claro, fume un pouco polas ramas polo tema de José Ángel, pero o que quería dicir é que José Ángel
penso que a súa etapa no Depor rematou e hai que valorar con todos os merecementos do mundo, pero agora os que veñen para a súa posición tamén teñen que dar o cumplir. paso adiante. E dar o paso adiante. Exactamente. Porque hai que cumplir unha posición que do mesmo xeito que dicía que se di moito, non, o de todos son mellores que Villares ata que xoga Villares, tamén é que parece unha tontería, parece difícil de dicir, e incluso para algún dirá, que din este, pero tamén é moi fácil dicir que hai mellores que José Ángel ata que xoga José Ángel, porque en Fulu veu para ser o que precisamente viña a quitarlle o sitio, Grajera veu para quitarlle o sitio, Grajera que viña con moito mellor cartel do que tiña precisamente José Ángel, media segunda división pelexándose por Grajera, xa non este ano, tamén o ano pasado, e ao final é o que dicimos, a José Ángel o primeiro treito da temporada pasada que cando o Depor está ben, está el, notase moitísimo, e cando falta, precisamente cando o Depor comeza a dicir, aquí falta un motor, aquí falta algo, unha peza moi xusta, que apareceu de repente Soriano, que nos ia a dicir que un raparigo de Alcalá de Henares de menos de 1,65 m case e aparecer desa maneira no medio campo para ser a solución para todo, pero que volvemos de sempre, hai que encontrar precisamente que alguén ocupe ese sitio. E eu no que dis de Ricky, eu creo que incluso, fíjate, Fer, que creo que hasta pode virlle ben a Ricky, porque agora mesmo o foco sobre Ricky desapareceu. Desapareceu totalmente, dicir, agora todo o mundo está pendente de Amatucci, está pendente de Heiselhard, Amatucci obviamente que o dixo tamén Adrián Candal na SER, creo que foi onte, é un paisano que literalmente nin adaptación nin gaitas, é dicir, xa chegou, goberna o medio campo o seu ritmo, non ten ningún problema para baixar o eixe da zaga para coordinar, non ten problema para dirixir, non ten... Chegou, como se di, chegou de pé. Entón, eu creo que nese aspecto, entre a chegada de Toni, de Heiselhard, e de Amatucci, eu creo que a Ricky vai se lle quitar bastante presión de enriba. Creo que vai quedar incluso na rotación, obviamente creo que agora mesmo, aínda que nos amole a todos, creo que o que están de último na rotación, sen contarse a José Ángel, é Charly Patiño, que tamén os seus minutos de pretemporada se dis que precisamente che deixaron fríos os minutos de Ricky, e que a min os minutos de Charly, apreciando moitísimo, porque creo que, ademais, aquí tanto como e máis eu, somos dos que non somente o contábamos con el no Arsenal e o míamos e demais, non, é que nos levamos anos, non sei, 5 anos facendo así, por así decirlo, un pouco de... fichaba para o Footballer no 2021, así que... Sí, 5 anos, entón ver a un xogador que lle tiñas tantas ganas, que tiñas tanta expectativa, eu creo que o mellor que lle pode pasar é unha cesión a Inglaterra, un Bolton, un equipo de segunda inglesa que lle permita, non sei, polo menos de destensarse, porque parece que xoga tenso. O ritmo de España, do fútbol español, non é para Charly Patiño. Ten nivel, pero non é para o ritmo que temos aquí. Tivo tamén mala pata Patiño, a parte de que bueno, que hai veces que desespera, non? Moita xente di que desespera pola súa forma de xogar, que tampouco vai trocar agora. Patiño é Patiño así. Pero creo que tivo mala sorte, porque o ano pasado, despois de facer unha pretemporada moi boa, de poñerse moi en forma, e incluso de facer unha temporada moi decente, claro, o partido de Huesca matou uno. Entón, ademais, claro, matou uno porque as críticas foron feroces contra ele. Moi duras, para min insustísimas. Por moito que podas enfadarte ese día, porque tiñas o partido gañado e todo, ninguén merece levar esas críticas, porque ninguén fai eso a propósito, evidentemente tampouco Patiño. Entón, nos momentos decisivos nos que el tiña que dar un paso adiante, sempre pasou algo con Patiño. Entón, claro, parece que está un pouco gafado, non, no equipo. Eu estou de acordo contigo, hai que buscarlle unha cesión nun entorno onde el este cómodo, onde poida lucir, e incluso eu sigo confiando, porque sempre confío en Patiño en poder recuperalo, o galla que sí. E que ademais é xogador con cartel. Refírome, cando ven o Deportivo, o Depor amortiza a súa fichaxe nun contrato de 5 anos ou 4 anos, xa non recordo agora se foron 4 ou 5, gastando un kilo. É dicir, ti cada ano estás amortizando 200.000 euros por un chaval de 22 anos, tiña cando o trouxemos? 21, 22. É que unha aposta
forte, refírome a mesma aposta que faz agora, por exemplo, con Heiselhard. E obviamente Heiselhard vai ter momentos de desconexión, porque obviamente o ritmo de Holanda non é o mesmo que o ritmo de España, parece que sí que está un pouco máis amoldado ese ritmo de vertixe, de moita máis verticalidade que Charlie. Ao final Charlie creo que é moito máis un pivote situacional, de moito xiro, de darlle saída ao conxunto, e Heiselhard é outro perfil totalmente distinto. Dicindo con isto precisamente que a xente non comece a facer comparacións entre ambos os dous, porque eu sempre o direi, ti tamén o defendías como Charlie Patiño era quizáis o máis próximo que tiñamos a José Ángel, Sí. e Heiselhard vai ser o máis parecido que temos a Villares. É dicir, son perfiles completamente distintos e paralelos, é dicir, non van nin polo mesmo camiño de ruta. Eu sigo pensando o mesmo, que creo que Charlie ten solución. Sí, ó. Creo que precisamente o que distí a temporada de Patiño é que a xente non recorda. Quedámonos con que Mulatieri foi o do gol da vitoria en Almería, pero Charlie Patiño fai en Almería uns minutos moi vos, sí, brutales. Sí. E tivo máis partidos vos. O que pasa é que, bueno, a xente casi sempre queda co malo, sobre todo cando malo, claro, é demasiado malo, non? Como foi o erro de Huesca, pero tivo Patiño vos minutos contra o Málaga na vos casa. partidos. Contra o Málaga na casa. Eu recordo que contra o Málaga na casa meteo Hidalgo, creo que minutos 70, antes dos 70, creo incluso, porque estaba o Málaga dominando o medio campo nun ir e vir que ao Depor non lle favorecía nada. De repente entra Charlie Patiño e puxo o punto de ti salta, que eu, coa miña sangue fría, que eu, para o ben e para mal, é o que distí, Fer, é Charlie Patiño no seu 100%. É así, é o seu xogo, non vai cambiar agora. E o día do Málaga aproveitase moitísimo, porque os do Málaga facían unha presión completamente case que irracional. É verdade que está moi ben feita por parte de Funes, pero parece ás veces que é como unha estampida de ñúes. En ese momento Charlie fai o punto de sí, ti ven, eu vou sair da presión, vou arriscar moitísimo porque é o xogo de Charlie Patiño, pero é que logo teño dúas liñas de pase completamente superadas, que podo dar con facilidade, podemos permitirnos a ir a outro tipo de velocidade. Entón, eu creo que a xente, como dicimos con Ricky, o foco, ao final, eu de sempre, se pos moito foco nun xogador, para ben ou para mal, ese foco pode acabar derrotando o xogador. Xa pasou con máis xente aquí na Coruña, recordemos os casos de Adrián López, por exemplo, que no seu día era un xogador que parecía que estaba destinado a ser unha versión 2.0 de Diego Tristán, porque tiña moita calidade, era moi xoven, moitísima proxección. Juan Carlos Real máis do mesmo, Juan Domínguez máis do mesmo. Juan Domínguez, sí. Entón, Raúl García, que por moito que Raúl García Carnero logo volve a Raúl García Carnero nos primeiros 2 anos defenéstrase, porque non é Filipe Luís, obviamente non é Filipe Luís. Un xogador da casa que tes que deixalo medrar. Sabes cal foi o problema? Que esa etapa pos-Eurodepor, podemos decir, foi moi cruel para os xogadores. A etapa de Lotina. Eu sempre o direi. Temos pendente precisamente facer un vídeo de etapa Lotina, porque creo que hai moi pouca xente que lle teña o punto non de arraigo, porque sí que para min, por exemplo, o punto de arraigo, porque eu empezo de socio con Lotina. Eu xa levaba 3-4 anos indo ao estadio, pero con quen empezo de socio no segundo ano de Lotina, o ano da Intertoto, o ano da famosa eliminatoria contra o Gran. E creo que se foi moi injusto cun xogadores que obviamente estaban lonxe de ser ese nivel ao que estaba acostumado o Coruña, pero é que para nada desentonaban. Quero dicir, estábamos acostumados, sí, a ter a dianteiros do nivel de Ricky, Lasaz e demais, e Adrián, pero é que Ricky demostrouse que cando a xente deixou de intentar comparalo con xente que estaba, obviamente, escalós por riba, Ricky de repente comezou a dar un rendemento que estaba fora do alcance do imaginario colectivo de Riazor. Ricky era un xogador de 5 ou 6 goles por temporada, e de repente comezou a ser un xogador de 12, 13... E o ano que descendemos con Fernando Vázquez, paciencia e demais, 14, creo. Ricky porque deixa de marcar despois de empatar contra o Betis no Villamarín, creo que a falta de 7 xornadas, non marca ningún gol máis. Se ese ano a Ricky non lle acaba a pólvora, sálvanos el só con Bruno Gama, prácticamente. É que claro, o mundo do fútbol é cruel, porque sempre estás condicionado de onde ves, non? Claro. Agora mesmo, eu lembro aquí en Coruña criticar ferozmente permanencias.
en Sí, primeira, Bueno, as 4 Claro, é que a permanencia da ola, aquí culpable da ola, aquí presente, pero claro, é que era para o que estábamos. Non estábamos para nada máis. O Claro, problema é que o ano pero seguinte inflas un pouco, que de feito que decimos creo que todos os que estamos no periodismo de Coruña sabemos que precisamente a plantilla da temporada 2017-2018, salvo a portería, era toda unha plantilla para pelexar por estar de décimo para arriba. E a tremendo, grande parte tremendo. dos partidos os perdes polos erros na portería. E porque tes mala sorte arriba, porque hai un montón de paus. un montón de largueiros, de paus. Eu sempre falo dese 11, xa non vou dicir plantel, dese 11 que un por un era unha auténtica barbaridade. O que pasa que, claro, tiveches o problema da portería, que entre os, con todos os respetos para eles, pero entre os 4 ou 5 que Entre os tivemos, cinco case non facían fixeron un. Claro, entón estás perdido, non? Pero despois o plantel era tremendo. Pois ese foi o descenso que no que comezou todo o barro, non? Bueno, pois o fútbol moitas veces ten esas cousas e claro, non podes comparar de onde ves, non? Porque esas permanencias moi criticadas en primeira que non las dese despois durante os 8 anos seguintes. Claro. Pero é así de duro, claro. Claro, é que é o que dicíamos, salvámonos cunha plantilla, con todos os respetos, estaba comandada por Medunjani, por Sidney, cando Sidney tiña 24 anos, por un Lucas que estivo medio lesionado toda a temporada, ata que de repente na segunda volta comezou a arrancar e a partir de aí tal, e Iván Cabaleiro. E descendes nun ano no que tes Adrián López, Lucas e Andone, Lucas. que entre os tres fan, se non fallan as contas, Adrián fai 9 goles, Lucas fai 8 e Andone fai 6. E que entre os tres dianteiros danche máis de 20 goles. E descendes. Nun ano malo. Nun ano malo, porque aquel ano de Andone falla algúns goles que por moito que Andone si que era un pouco escopeta de feria, eu quería moito e encantábame, pero ese ano, de repente, topaste con que tes no medio campo a Guillerme, que o fichas en propiedades e que é verdade que fas un pago, creo que excesivo. Tes a Borges, tes a Xar, tes a Juanfran, que viña Juanfran de ser o ano anterior chamado polo Barça. Que di que non. Era un auténtico equipazo, pero o fútbol ten esas cousas. Mira, eu o outro día, no día do Teresa Herrera, lembrábamos o plantel do último Depor Real Madrid do Teresa Herrera, que foi no 2013-14. Ese equipo, o sea, eu vía o plantel, xogador por xogador, ese equipo ascende con Fernando Vázquez, para min é unha das maiores milagres do Depor nos últimos anos. Temos aquí alguén que por fin vai da nosa man. Ese equipo, con todos os respetos, era un equipo feito con moita canteira porque non se quedaba outra, pero outro día eu vin xogadores como Kaká, o central, e como Ravelo, como é verdade que Arizmendi xa un pouquinho menos. Ravelo non estaba porque chega na segunda volta. Chegou despois, non? Sí, pero o 11 é que creo, ademais, os recordes de bien. No, pero Ravelo non ascende con ese equipo. Ascende, pero chegan todos no mercado invernal. Bueno, pero quero dicir claro, que tampouco que Ravelo en primeira división foi un apestado no Sevilla, que logo aquí foi Jesucristo, porque o medio ano que fai no Deportivo o tipo non marca ningún gol, pero de repente media temporada fai 6 asistencias ou 7 asistencias. E Fran viña dunha lesión de ligamentos, de doble lesión de ligamentos, e de repente marca 6 goles en 3 meses. Luisinho parecía Roberto Carlos en moitos partidos. Luisinho 3 goles, unha milagre. Luisinho 3 goles e 8 asistencias, porque feito aquí Fer, vamos destapar unha cousa que a xente non sabe, porque claro, non saiu. Como máis eu gravamos dúas veces, o vídeo de comparativas das plantillas de ascenso do Depor de 2012, 2014 e 2000 tal. A primeira vez borrei o vídeo sen querer. No, eso foi a segunda. E a primeira foi que non sabemos por que o ordenador petounos e non puidemos gravar o vídeo. Quedaba metade mal, non sei que, e dixemos, bueno, pois parece que este vídeo está feito para que o fagamos cando remate. E precisamente cando gravamos iso, os dous flipamos, porque dixemos, máximo asistente será, pois iso, será Ravelo, será Culio. Luisinho, chaval. Luisinho con 7-8 asistencias, 3 ou 4 goles. É que se vas, mira, sen ir máis longe, se vas a comparar en 2 anos o plantel de 2012-2014, é que é unha auténtica barbaridade. O ano dos récords é un equipazo espectacular, e xa digo, con todos os respetos, o ano de Fernando Vázquez do ascenso é unha milagre. Unha auténtica milagre ascender con ese equipo. Pero, joder,
Además, sabes? recordemos que se lesionó a Salomao e aí todos pensamos que ela vai ao ascenso, que se nos acabou Sí. basicamente a gasolina, pero Pero de repente apareceu Sissoko, que nos estábamos mofando todos del, porque, Dios mío, a barriga cerveceira de Sissoko, e nin ao mes. Ás 2 semanas, de repente, o tipo xa estaba como un pincel, os milagres que facía Pombo, o Pombo de antes, non o Pombo da última etapa, pero é que eu recordo ver a Siso, e de repente Sissoko decir todos, bah, Jesucristo, puñetero Maula, que tamén puñetero Maula, pero no primeiro partido contra o Sabadell de repente metelle un pase de 60 metros a Toché, que o deixa solo diante da portería, quero dicir, o sea, eu creo que é iso, creo que na memoria colectiva o problema que ces en Riazor, e creo que aquí creo que podemos estar todos de acordo, o problema precisamente ven da memoria colectiva. Sí, Ao final, vimos dunha xeración que non vai recordar o dos 80, non vai recordar os anos de Traba, non vai recordar os anos de Vicente. Recorda, pois, como Fer Bebeto, eu primeiro recordo que teño do Deportivo, máis alo de que dime meu pai que estiven en brazos de Bebeto, e que meu nome meu puxo Mauro Silva, e a mellor anécdota que podo ter na miña vida que o meu nome decidise Mauro Silva, porque debo elexir a meu pai. Dixo meu pai, mira, a semana que ven nace meu fillo, estamos dubidando entre Javier e Daniel. Firma. E firmou con Javier. Hombre, o que diga Mauro, por suposto. Claro, meu pai ademais sempre di, eu plantei diante da tua nena, mira, Mauro Silva firmou con... Ademais, meu pai, perro vello, xa lle foi dicindo, eu quero que se chame Javier, miña muller, que se chame Daniel. E claro, Mauro Silva dixo, Javier, pa'lante. De feito non sei por que non te chamas Mauro directamente. Así de claro. Claro, iso xa debería ser outra cousa, pero claro, meu pai foi coa idea de que quería que fose así, bueno, xa lle ven a xogada e xa presentouse diante de miña nai dicindo que o rapaz xa ten firmado isto co nome de Javier. Non lle podes chamar Daniel xa, queda así. Entón, bueno, aí, mira, o mellor movimento de Don Gustavo da súa vida, Un gol de Mauro Silva. Un gol de Mauro Silva, o gol de Mauro Silva foi en Valencia, meu pai foi así. Sí, pero... o único que marcou no Depor, ademais, sí. Entón, claro, é o que dicimos, a memoria colectiva ao final falla moito, no aspecto de que o meu primeiro recordo que dicíamos, o meu primeiro recordo forte o centenariazo, claro, que primeiro recordo que forte escoitar o gol de Sergio. Que claro, cambia o panorama completamente. Eu vin, ou mellor dito, escoitei o gol de Sergio no Bernabéu. Vin o do Milan. Pero que a etapa posterior foi unha etapa moi depresiva que mentalmente foi moi chunga para a xente de pasar do alto a E aquí creo que todos vamos a estar de acordo. E creo que Fer tamén vai nos dar. O ano do New Baby Depor, ese ano 2006-2007 creo que fai completamente o que reventa todo o sistema cognitivo, porque eu creo que se o Depor non fai a estampada que fai de repente Molina se vaise o Levante para retirarse, Romero vaise o Betis para retirarse, Scaloni manda ao West Ham porque necesita xogar o Mundial e aquí non está facendo nada. A Colochini estás a punto de botalo e a Dusher tamén, claro. E que son anos que parecía terra queimada de repente. Pasas dun ano de Champions a un ano de terra queimada. E que é rachar radicalmente nun ano. Claro. Todo. Eso é complicado. Esas transicións hai que facelas pouco a pouco. Se son tan radicais, claro, o que dicías ti, non? Que a xente non o asume, porque dun ano para outro pasar de competir en Europa a ter, non digo que loitar pola permanencia, pero conformarte cunha media tabla, que agora firmaríamos con sangue, sí, ano pero, que ven, só claro, digo eu. Claro, que eu recordo esa media tabla, esa media tabua, Fer, Dios mío, ese 13º posto que o Depor arranca a primeira volta, e que ademais o teño aquí grabado, porque eran ademais os recordos de xogar os partidos na sexta. Entón, claro, con Andrés Montes, que para descansar narrandos. Empeza as primeiras 6 xornadas, está quinto, unha cousa así. De repente son 10 xornadas en gañar. Volves ter 8 xornadas invito na que gañas ao Madrid, aguantas o tipo contra equipos tamén fortes, logo perdes daquela maneira no Camp Nou, pero perdes medianamente normal. Claro, que pasas dun ano no que estabas pelexando por intentar entrar a UEFA e adiantache o Celta porque che gaña en Riazor 2-0 con goles de Silva e de Pereira, mítico Pereira, Cos semis de Copa. Cos semis de Copa, polo medio tamén, e claro, diste, é que de repente pasamos a nada. Claro, que é un cambio moi radical. E iso, claro, a xente que viviu caviar é complicado. Por eso que, claro, sempre depende de onde ves. Agora, por exemplo, vimos de 8 anos tragando barro e firmas unha media tabla con sangue, evidentemente.
xa non digamos como de repente de por un período como di Escote de 3 anos xa estés metido noutras cousas. É que a xente aí vai volver a subir a espuma como pasou nos 90. Vai volver a pasar, xa sabemos todo. O bo que estes anos acurtaches plazos, non? Porque estaba previsto que 3-4 anos en primeira, finalmente fixéchelo en 2. Bueno, hai que ter calma porque eu, mira, conto sempre a mesma anécdota. O ano pasado eu vou a unha tertulia de Radio Marca entre o partido de ascenso de Valladolid e o partido de Las Palmas, aquí, o último de Liga. Bueno, pois despois aínda non rematara a temporada en segunda, e había xente nesa tertulia falando de Europa. Eu dixen, imos a ver. Primeiro, disfrutar o que estamos conseguindo, que hai moito tempo que non volvemos a primeira. E despois, calma. Nesa tertulia despois entrou Manuel Pablo, e menos mal que o subín ao meu barco, xa non facía falta moito, non? Porque Manuel Pablo rapidamente dos de por a cabeza primeiro, antes que o corazón. Pero como podes non estar rematando a temporada en segunda despois de 8 anos fora da primeira división, estar falando de Europa? Joder, que moitas veces tamén cavamos a propia tumba. Tamén é verdade que o primeiro que larga a palabra Europa é Escote, tamén hai que dicilo, non? Claro, pero aí é o que dicimos, o Presi pode dicir cousas, pero logo ti tes que ter o punto de sangre frío de que sí, a ver, é verdade, do mesmo xeito que de repente Lendoiro cando subimos a primeira dixera o famoso Barça-Madrid xa estamos aquí, e ao final sí, pero porque hai un punto de que hai que terlle fe, se lle metes fe, que é o que dicimos sempre. É como o tema do himno, se lle metes fe, se lle metes garas, se lle metes todas as cousas funcionan. Se tes xa cousas de es que non me gusta, es que tal, tes que telo sempre, por así dicilo, atado en curto e dicir, mira, o obxectivo é este, miramos para lo, pero primeiro aquí, xa logo damos o paso. Disfrutar do momento, sobre todo, disfrutar de que volvemos a primeira despois de tanto tempo, e nada máis, de momento pouco a pouco o gallá poidamos volver a ver o Depor en Europa, pero creo que hai que de momento asentarse na categoría. Eu realmente era demasiado cautos, non? Eu dicía, cando ascendimos de primeira federación a segunda división, eu sempre falaba deses 3-4 anos de estabilidade na categoría. Bueno, solo foi perfecto, o segundo ano ascendimos, pois bueno, agora disfrutar do momento, pedir esa tranquilidade que todos sabemos que agora mesmo non hai por outras razóns. É unha pena, hai que falar desto porque hai que falalo. É unha pena que no mellor momento deportivo, despois dunha década, pois teñamos este ambiente, non, na cidade e na afección. Bueno, o gallá se poida... E máis incluso, perdón que te interrumpa, Fer, máis que volva a pasar o mesmo que pasou nos anteriores, e que parece que temos o meigallo, entre comillas o meigallo, de que os últimos 3 ascensos a primeira pasa algo, pero é que é catombe, porque no ano de Oltra xa é o ano que tes esas complicacións económicas e de repente en decembro o famoso momento de concurso de acreedores, que entrou unos a todos un cagazo criminal que acaba logo tendo pois o famoso 30 de xullo con todo o que pasou en Praza Pontevedra, e onde máis estaba loxa, xa estaba precisamente co anterior La vida es blanquiazul, co blog, que fun ali, cubrino, entre comillas, para min e demais. Logo tes o de 2014-2015 que tes o problema de Fernando Vázquez, logo pasa o de Jimmy, comeza xa todo, e que parece que estamos destinados a que se ten que pasar algo, ten que pasar. Parece que temos que vivir con ese punto de aprender a convivir con outro espazo de golpe de bruces que non nos toca, porque hai que dicilo así, creo que non nos toca a ningunha afección, en realidade tocaríalle. O problema é que o que xa lle pasou a outros, que parecía algo lonxano, porque pasoulle ao Osasuna, pasoulle ao Rayo, pasoulle a todos os equipos, creo que de primeira. Agora, claro, ti iso o vías, entre comillas, o vías lonxe, e dicíamos todos, en algún momento tamén terá que chegar. E o problema é que chegue este xeito. É unha pena. O problema é que chegue deste xeito. Sí. É unha pena, e eu moitas veces tes que ir con pés de plomo nestes casos, non? Porque se dis unha cousa molestas parece que estás dun lado, se dis outro estás doutro. Eu sempre digo, a min gustame ser sincero, eu comprendo, por suposto, as críticas e o malestar da xente, pero non podes levar eso ao todo malismo, non? Que se fala moitas veces en Twitter, non? Eu comprendo e vexo lóxico que protestes
por unhas condicións igual en maratón inferior un pouco, bueno, Fora exhaustivas de sí, polos sí. prezos, por suposto, que hai unha subida moi forte, pero de repente a min chegaronme incluso ás redes sociais que moitas veces tes que pasar, porque eu o día que xoga para que vesas como está a xente, no? O día que xoga o Compos Depor, subo, sen maldá ninguna, unha foto do autobús, que ni sequera era do primeiro equipo, era do Fabril o Depor a banca, o feminino, e digo que hai unha nova rotulación. Bueno, pois algún xa me mandaba a 4 camiños, un bus nuevo, que pasada, non sei que, que dicir, se protestas por eso, se protestas porque montaron unha pequena tenda de seados na Rúa Real, na nova tenda, claro, non podes pasar. O sea, perdes un pouco a razón, non? Ti tes que protestar polo que hai que protestar, por suposto, Pero non pasar, perder nin as formas nin a razón, que é o que por dicimos. suposto, e non pasar de repente a que todo este mal. Porque eu non me creo que todo o que rodeo de por agora mesmo este mal. Hai cousas que están mal, que hai que solucionalas, pero hai que tamén desfrutar das cousas boas que eu penso que tamén as hai. É difícil, eu comprendo que é difícil porque agora o cabreo é grande, pero hai que intentar saber separar unha cousa e outra. E aquí, de feito, nós cando foi o tema, ambos os dous decidimos que íamos este ano intentar leválo máis polo tema deportivo, porque ao final é o de sempre, non queremos que ao final o que dis ti, e o sabemos todos, porque ti e máis eu precisamente coñecémonos do trato profesional, de levar moitos anos compartindo sitios, e sabemos tanto ti e máis eu o que nos gusta e o que non nos gusta. Entón eu xa lle dixe, mira, eu como xa o vivín, porque aquí é o de sempre, somos unha afición xigante, unha afición enorme, pero o ter unha afición xigante tamén implica que hai sempre 2, 3, 4 camándulas que se pasan de freada, que din cousas que non teñen nin pés nin cabeza, e eu tiven que vivir no seu momento, tamén porque era máis xoven e porque ia a tumba aberta. Pois sí, porque ia a tumba aberta, porque tes 20 anos, porque crees que eu digo a miña verdade e como teño a liberdade de expresión de dicirche as cousas, non me vai repercutir. Si repercuten, porque tens que saber tamén medir con que dis que cousa, como e cando. Entón, como eu xa o vivín as dúas polas do árbol, tanto a podre como a verde, eu sei que as cousas teñen solución. O problema é que non podemos convertir outra vez, é algo que ten que ter claro o deportivismo, non podemos volver ás guerras de trincheiras. Non pode volver isto a ser ou estás comigo ou estás co clube. Hai que entender que hai grises. Como en todo hai grises. Exactamente. É que decimos a ver, sabes? É que hai grises, é que en todo hai grises, e por suposto que pasa que parece que se non dis certas cousas, parece que eres con todos os respetos, un mamador da propiedade, e se non, pois parece que eres un ultra. Non, hai grises, por suposto, como todo hai grises. Entón, eu o que pedía outro día tamén en Riazor.rg no noso programa, dicía, por favor, non convertir isto, porque xa é triste ver o deportivismo contra o club é triste, pero ver os deportivistas en bandos entre eles, eso é moi complicado. É moi complicado. É moi complicado. Que logo dicimos o de no, é que parece que non nos acordamos pois das crises e demais e volvemos a cometer os errores. No fútbol igual, que no fútbol igual, que a xente non queira ver o de sempre. No, fútbol negocio. Bueno, a ver, fútbol negocio precisamente hai moitas cousas do fútbol negocio de agora que as podes disfrutar precisamente porque fútbol é negocio. O fútbol de antes, recordemos que todos os estadios de primeira división tiñan unha alambrada. Porque pasaba en Highbury. Porque todos os estadios europeos temeron que de repente puidese pasar unha traxedia como a de Hillsborough. E tes que ter ese punto de, joder, non podemos permitir que unha cousa que, o dicimos sempre, é o máis importante do menos importante, chegue a uns niveis que borren o xuizo da xente e a perspectiva. Claro que o fútbol que nos lo toquen, que nos toquen o Deportivo a nós, a un de Vigo o Celta, a un de Barcelona o Español ou o Barça, a un de Sevilla, tal, que a todos o noso doinos, porque ao final volvemos a sempre. O nome precisamente da vida en branco e azul, cando tiña 17, 18 anos, xa non me acordo xa cantos anos tiña, foi precisamente dese modo de pensar. Non é un sentimento, un modo de vida. Ti ao final é como o que vai a misa os domingos. Pois ti vas á misa de soltarlle pois 4 frases ao árbitro de turno, porque ademais
por moito que tal, por moito que queramos quitar, ao final pasa, porque es persoa, porque se leva só o nivel de cabreo tal, e vai seguir pasando, non se pode chegar aos límites, pois como cando pasábanos a dar, que ao acabase o linier bañado en escupitajos, non, eso precisamente o que hai que quitar, pero o fútbol é unha religión que, por mor de segundo que contrato, segundo que tal, que ao final é o sistema no que vivimos, non hai máis, pois todo ten un prezo, todo ten un sistema de, e todo ten un prezo de. Bueno, pois, do mesmo xeito que para moitas cousas, si que é verdade que quita un pouco ese pragmatismo, dicimos moito, nos anos de barro vivimos unhas condicións distintas a de primeira e segunda, e vías tan tranquilo, pero tampouco é para poñer aquí, digamos que o berro no ceo, porque pases en un mundo que cousas que ao final, por moito que nos amole, volvemos a sempre. Aínda que o clube faga mal unhas cousas, tamén o fai porque ten que afrontar esas cousas. Se calquera de nós en Riazor nos din por cada multa do Depor hai que poñer tanto, porque non a vai pagar o clube, hai que pagala a cada persoa, pois igual para segundo que cousas. O tema de que teñas entre comillas unha impunidade que, bueno, sí, eu canto ya este, pero o clube o que paga, ti non sabes ao final canto ten de gasto o clube en segundo que cousas. E non o vamos a ver nunca, porque son cousas que quedan completamente para o Consello de Administración de turno, que é o que sabe as contas, e o que sabe todo, e aí vai nos gastos, cando poñen gastos, vai todo no cadro. Entón creo que hai que tamén ter ese punto de pragmatismo de, obviamente, ti non vas querer que de repente chegue unha multa da Liga, prohibición de tantos meses e a pagar tanto. Pois se precisamente queremos que nin pase un peche de grada, que é verdade, e sabémolo tanto Fer como eu, sabemos ben que iso pasou, en segunda división xa o Depor comeuse 2 ou 3 avisos de coidado. Entón, claro, a ver, se queremos estar todos, se queremos disfrutar todos, se temos que tal, pois hai que ter un punto de civismo, de dicir, hai un límite, pódese pasar por aquí, ou pódese pasar por lá. As dúas cousas non. E creo que nese é o punto no que teñen que poñerse de acordo tanto a grada como o clube. Eu, polo menos, é a opinión que teño ao respecto. Non sei como se queres engadir algunha cousa máis. Ninguna máis dese aspecto. Eu nada, confío en que haxa unha solución polo ben de todos, polo ben do Depor, do deportivismo e sobre todo do futuro do Depor, porque outro día evidentemente o ambiente do Depor Madrid era insostible, ou o non ambiente do Depor Madrid era insostible. Entón, isto hai que arranxalo canto antes, hai que chegar a unha solución, porque o luns comeza o importante e todos queremos o mesmo, creo, que o Depor gañe e que o Depor pois este moitos anos en primeira. E para iso pois ten que haber unha solución, está claro. E agora xa pasamos ao último bloque, que ademais Fer ten esa boa palabra de xusto encaixar coas palabras exactas, xa saltamos ao seguinte. Precisamente a última parte pois imos falar un pouco do que é a pretemporada que fixo o Depor, que aínda non a valoramos antes dese estreo ante o Elxe. Vou vos pedir a opinión aos dous, logo de último digo a miña, e xa entramos en materia nos últimas pinceladas ante o Elxe, para ver como chega o rival. A primeira de todo, a Fer, valoración xeral do partido do Madrid, porque aquí, aínda que pareza que non, pois un non puido velo, si que poiden escolletarvos un rato na Radio Galega, a ti, a máis a Javi e a Traba. Quería preguntarche, pois iso, que poñas un pouco en contexto, pois para os que non puideran ver o partido, non puideran disfrutalo inteiro, a unha pequena valoración, e logo valoración completa da plantilla para ver, pois, o teu punto de como chegamos a esta primeira xornada e xa logo entramos para pechar co Elxe. Pois mira, o partido do Madrid claro, está un pouco condicionado polo rival, porque aínda que lle faltaban algunhas das súas estrelas, Mbappé, Cucurella, Bellingham, bueno, xa todos podemos ver o 11 que sacou o Real Madrid, non? Titulares en calquer non vou dicir en calquer equipo de España, porque en algún non, pero en prácticamente todos os equipos de España e moitos europeos. Fixo un equipazo e levou a iniciativa do xogo como todos esperábamos. Aínda así o Deportivo tivo as súas opcións, eu penso que a primeira metade sobre todo gustoume o traballo de Vila, a mobilidade de Soriano, incluso algunha xogada na que Auba caeu en banda, pero non puidemos ver a un Depor dominador, non? Como puidemos ver, por exemplo, no partido do Luigi Ferraris, non? En Génova,
aí gustou o meu equipo porque foi un equipo protagonista. Claro, contra o Real Madrid é complicado ser protagonista, aínda que o Real Madrid este cos teóricos non titulares ou unidade B, non? Despois, quizáis o punto negro foi ese gol de Brahim, non? No que Lunin saca en longo coa man, pilla desprevenida a defensa, aí quizáis Angeliño estivo, pois, bueno, amosou que físicamente aínda non está ao 100%, todos o sabíamos, había xente que lle sorprendía, non? Sabemos que Angeliño ten que coller a forma porque ven de non xogar durante un tempo, eu penso que a vai coller, pero claro, aínda é cedo. Bueno, aí pois un xogador rápido como Boraín gañoulle a carreira, plantouse no man a man con Leo Román e a calidade pois é a que. E despois a segunda metade pois é verdade que poucas cousas pasaron. O Deportivo un pequeno arreón na segunda na que puido empatar sobre todo cunha ocasión de Loureiro despois dun saque de esquina que lle caeu e parou na Lunin. Pero foi un partido sen moita historia, non? O Depor non puido facer o seu xogo e o Real Madrid pois gañou, digamos que co susto, tampouco amosou unha gran imaxe, pero chegoulle pois ese gol de Brahim. Como non sei ti a valoración que faz precisamente do resultado, das sensacións, porque ao final volvemos ao de sempre. Por moito que tal, pois é un partido contra o Madrid, aínda que sexa a cara B do Madrid, estamos falando de xente como Dumfries, Bernardo Silva, claro que hai que poñer todo en contexto. Claro, que o 11 do Madrid era tremendo, non? Xogou Vinicius, ainda que non estivo a gran nivel, pero bueno, o medio campo, bueno, estaba Arda Güler, estaba Endrick, bueno, eran todos xogadores de primeiro nivel europeo. Así que, bueno, eu penso que era un partido onde o importante era pois tampouco ter unhas malísimas sensacións ou non encaixar unha goleada. Sí. Claro, non quero dicir con isto, porque tamén se pode malentender e dicir entón o Depor non está para competir co Madrid. Está para competir co Madrid, pero non é a súa liga. Todos supoño que sabemos que non é a liga do Depor o Real Madrid. Entón, bueno, era un partido no que o importante era seguir a preparación, home, se podes gañar moitísimo mellor, pero non amosar unha imaxe preocupante que eu non vin. É verdade que podes dicir que o Depor en ataque, bueno, faltalle unha cousiña, claro, faltalle, por exemplo, moitos xogadores que aí van a ser importantes. Máis, xa partindo da base. Incluso partindo da base que lle queda aí Jeremai, que é un xogador diferencial no equipo, que Mella está aínda pois a un tanto por cen, que claro, entón, faltalle cousas ao Depor, claro que lle faltan cousas. Non estamos vendo o mellor Luismi, veremos tamén como igual estuvo entrando xa nunha segunda parte, pero veremos como cuadra o equipo cando volva Jeremai, porque agora mesmo está xogando metendo a moita xente polo centro do campo, incluso xuntando a 4 persoas, pero claro, cando chegue Jeremai algún sobra daí, entón imos ver como tamén é capaz de reordenar Antonio Hidalgo, que por certo xa temos esa noticia de que renovou o contrato, e a ver como encaixa as pezas. O malo, o único preocupante da pretemporada, a minha pretemporada a nivel xeral deixoume contento. É verdade que algún partido un pouco máis preocupante como o de Vilalba diante do Lugo, onde non vin fluidez, tamén o campo di algo, non? Sí, estaba... Claro, que o campo non deixaba prácticamente facer o que querías, básicamente. Claro, entón son partidos moi condicionados polo estado do terreo e por moitas cousas. Despois, o partido diante da Fiorentina, pois tamén vimos a un Depor inferior, pero que claro, a Fiorentina é un equipo chamado a estar arriba en Italia, bueno, é un equipo importante que fixo importantes tamén fichaxes no mercado. E despois o partido quizáis que máis me gustou foi o de Génova, non? Que vimos a un Depor protagonista, un medio do campo, sobre todo con Amatucci, Soriano. Entón, bueno, en líneas xerais a miña pretemporada gustoume, pero o único que me parece máis preocupante é que o Depor non puido ensaiar o que pode ser un 11 tipo con Jeremai, non? Faltar a figura de Jeremai. É o problema. O faltar a figura de Jeremai pois condiciona moito a pretemporada, porque Jeremai todos sabemos que estando 100% vai xogar e queríamos ver un pouco como vai o equipo ou que vai facer Hidalgo, porque eu teño as miñas dúbidas do que pode facer. Todos consideramos a xogadores que son inamovibles no esquema, pero claro, fago-vos a pregunta eu, despois podo contestarla eu. Entrando Jeremai, quen sobra no equipo, digamos, titular do D? Porque para min, xa o digo, para min ahora mesmo o equipo que sacaría diante do Elche pois sería, bueno,
sempre pode haber a dúbida non de Leo Román ou Ferrio. Eu penso que a aposta que fai o Depor por Leo Román é para que se eu creo que titular. Leo agora mesmo é a 95% do porteiro titular, Ferrio é porteiro agora mesmo de se pasa calquera cousa, e Germán pois rotación de copa, incluso de primeiras rondas, ou incluso máis un papel de vestuario, creo que é outra cosa. Sí, totalmente. Despois, claro, na defensa, seguimos liña por liña. Eu penso que agora mesmo a defensa Chimo, Noubi, teño a dúbida a ver como está Loureiro nese perfil esquerdo. Eu creo que vai empezar Ede. Eu creo que vai empezar Ede. Eu tamén. Sí, E a dúda é Loureiro... Coagliata. E a dúda é Coagliata, se Coagliata ou Angeliño. Eu sempre dixen, a ver, claro, son moito de Angeliño por connotacións sentimentais, porque é un deportivista, pero eu xa o dixen outro día no programa. Para sacar a Coagliata do terreo de xogo, vai haber que meter os tanques en Riazor. Xa vos lo digo así. Ten que estar Angeliño nun nivel absolutamente estratosférico. Ou baixar moito Coagliata. Tamén pode ser. O Gallá que non. Pero agora mesmo... É que eu creo que non. Non ten pinta. É que ten pinta de todo o contrario, porque Coagliata... Eu diría que agora mesmo, co nivel que está Coagliata, ou co nivel que leva facendo xa o ano pasado esta pretemporada, agora mesmo eu penso que o titular sería Coagliata. A dúbida tamén, na banda dereita, eu penso que con Chimo facendo de lateral central dereito, a ver como chega Alti tamén, non? Alti tamén a dúbida, porque mancouse nese partido en Oviedo e non volveu a aparecer en pretemporada, a ver como está, pero supoño que se non é Alti xogará Luismi Escorado nesa banda. Eu os tres do medio, ainda que outro día Traba precisamente poníame un pouco en dúbida, eu penso que agora mesmo, bueno, Amatucci e Soriano, son inamovibles. Eu penso que aí agora mesmo ten un paso por diante Villares no esquema do equipo, no medio do campo. Pero claro, o sitio no que teño a dúbida, precisamente, creo que ímos coincidir os tres en que o punto de dúbida é quen é o terceiro, porque agora mesmo, claro, é o que dicimos, Villares dache unhas cousas, Heiselhard vai che dar outras, tes a Riqui tamén, pero creo que Riqui non está agora mesmo na conversa de ser o titular. Eu creo que parte por diante Villares quizáis máis polo tema emocional que polo tema de como poida ser Toni ou el. Non sei se ides polo punto que estou indo. Sí, a ver, tamén un tema de continuidade. Claro, básicamente. O tema de que polo papel que fai Villares no equipo, porque todos ou moita xente ten a Villares como papel de ancla do equipo, e non, e para nada é así, porque outro día, por exemplo, estaba Villares nunha altura moito máis adiantada que a Matucci, por exemplo, non? Villares, a Antonio Hidalgo Villares gustalle moito ir a presión, non? A presión da saída do balón do outro equipo, porque é unha das especialidades de Villares. Entón, outro día, por exemplo, a ancla do equipo, se pode chamar así, que me perdonen os adestradores profesionais, pero digamos que é a Matucci. A Matucci incluso está asumindo ese papel en pretemporada. Outro día pegou un estacazo, mira que a Matucci pode ser un home un pouco máis de balón, un pouco máis elegante, pero outro día é italiano, e pegou unha estacada en Génova importante, pero precisamente porque tamén ten que asumir ese papel no equipo, non? Vai ser, eu creo que vai ser o novo José Ángel, eu creo. Vai ter esa función. Sí, con outras condicións, claro, pero ese punto de ser o que enganche, zona entre centrais, dicir, vale, son un muro de contención, podo organizar o que queiras. Pero aquí como pase alguén, ou bola ou xogador. Xa o demostrou en Canarias. De outro tipo, porque en Canarias non lle pedían esa agresividade, pero eu creo que algo xa lle pide en plan de ti, estopea, que aquí queremos ímpetu, queremos forza. Eu creo que vai ir por ese... Claro, pero a dúbida que tiña eu, que enrolleime demasiado, pero era para chegar onde vou chegar, é dicir, na pretemporada probou moito, ou prácticamente toda a pretemporada, moito non, toda a pretemporada a doble punta Vil Aubameyang. Claro, pero se esa vai a ser a dupla da Liga, cando entre Jeremai, ou sobra algún da punta ou sobra algún do medio, non hai outra opción. Entón, non sei como vedes vos eso. Eu a miña opinión, e logo, bueno, deixo xa ti primeiro. A miña opinión, basicamente, como ano pasado, que había rotacións entre aí, é que se Jeremai entra, pois sería Vil o que se defenestra ao banco, ou eso quitaron do medio, pero pasaron 4-2-3 un pouco máis tradicional, máis tradicional. Ou un 4-3-3, dependendo. Eu son dos que parte do punto da opción que distí precisamente de quitar a Vil e ter incluso a Jeremai con libertade total, porque o ano pasado pasamos moito por diante, pero cando precisamente Jeremai non estaba no final de temporada, que non estaba cómodo, que notábase xa que necesitaba o parar completamente e arreglar ese problema de pubalxia, cando mellor xogou o Depor foi con liberdade total entre Luismi,
Mario Soriano e Jeremai, que cada un fixera o que lle saía dai. Que se puidese mover Luismi polo espacio interior, que caese Songo a banda, entón aparecía Jeremai un pouco máis como referencia, por ser unha referencia simplemente de mover un pouco a circulación dos defensas e que ninguén estivese pendente exactamente dun xogador, senón que as vixiancias do equipo rival fosen todo o rato rotando. Sí, Eu a min a opción de Bill creo que pode ser, quizáis, a máis oportuna no sentido de se queres xuntar todo o talento. Sí. Máis cando volva a Mella, se queres xuntar todo o talento, creo que é a máis acertada, pero creo que en primeira división, tal e como está fomentando agora mesmo esquema Hidalgo, o que se viu precisamente, que é o que logo irei a comentar da pretempada, e demais, creo que Jeremai vai entrar pola banda para acabar creando unha situación de asimetría arriba. Explícome para o que non o entenda. Sí. O medio do Deportivo da Coruña é un medio centro moi volátil. Volátil no aspecto de que non tes que ter a ningunha peza fixada nun aspecto concreto. Non tes por que ter nin a Matucci no medio, nin a Villares entre dúas alturas. Permite moito xogo nos espazos interiores a situación do mediocampo do Depor. Que pasa con iso? Que se tes ese nivel no que o tribote, entre comillas, pode ser un 2-1, un 1-2, ou incluso un 1-1, con tres alturas completamente distintas, permíteche que a banda, que a tes precisamente máis descolgada, neste caso Jeremai, actúe en situación moito máis diagonal. É dicir, que teñas a Coagliata subindo, que teñas pechando polo outro lado a Ximo para equilibrar moito máis o equipo. Isto xa o vimos precisamente en días como o Málaga, en días como tamén o Almería. Se tes esa opción, a banda dereita permíteche 80 historias. Permíteche a Mella aberto, permíteche a Mella en diagonal, permíteche incluso que teñas a Luismi xogando tamén polo medio e que permitas todo o carril de fora para Ximo Navarro ou para Alti, que xa vimos ademais que de medio centro estuvo bastante... van sobrados. Entón, eu coido que se chega Jeremai, vai depender moito de contra que rival chegue, o primeiro, Do que queiras. porque se chega contra un Valencia, creo que non vai ser o mesmo planteamento que contra un Elche, e contra o Elche eu agora mesmo dou completamente por fora a Jeremai, creo que sería ademais un tiro no pé, aínda que sexa metelo 20 minutos. Eu creo que de momento Jeremai ten que empezar a coller ritmo de adestramentos, empezar a coller moita carga de minutos, moi de pouco a pouco, e logo comezar a soltalo, principalmente porque como veña un zumbao da cabeza, que sabemos que os laterais en primeira, se en segunda non foi prisioneiros, en primeira por moito que se diga o de deféndese menos en primeira, bueno, sí, pero segundo que lateral como che pille por banda, revéntache, quedas como Aubameyang contra Rudiger outro día, Ou dianteiros como Sí, Enrique, sí. que tamén cuidado. Claro, ou como Enrique que de repente dalle por sachar e alabás. Entón eu creo que agora mesmo a situación do Deportivo creo que vai pasar moito máis por un Mella igual máis aberto nos primeiros partidos, agora que está volvendo. Creo que pode ser esa situación. E logo cando volva Jeremai, penso eu que quizáis a mellor opción para Hidalgo. Logo, se acerto, algún dirán que é visionario, se non acerto, algún dirán non ten nin puñetera idea de fútbol, a isto xa estamos acostumados, así que eu creo que podería ser esa segunda opción máis que a primeira, sabendo o de sempre, que Antonio Hidalgo, o tema de que repita 11, a ver cantos son repite, porque creo que para cada quen vai ter un plan alternativo que precisamente o que funcionou ata todo agora. E aproveitando como pois xa que deu Fer a súa opinión, podes dar ti as túas pinceladas da pretempada Sí, do tamén outro Deportivo. nome que é importante por esquema, que se olvida un pouquiño, Altimira, que realmente alguén que che dá moita liberdade en canto a ter o carrilero dereito bastante aberto, ou pasar ao medio centro para que a media punta este moito máis disfrutona, por decirlo así, porque en pretempada vimos un Depor que moi combinativo, moito taconazo, xogo moi rápido de saída, entre Soriano, Matucci, Luismi e Aubameyang, en Songo incluso. Eu aí, Altimira non sei cando volverá, non sei se ten unha data de volta da lesión. En principio xa volveu a adestrar, a alta creo que xa Sí. ten, pero claro, volvemos o de sempre. É como o Jeremai, non Sí, vas meter non a vas carga de meter minutos vai pouco a pouco. xa nada máis, O sea, xa nada como máis Jeremai chegue. ano pasa cando voltou a fin de temporada, que iba 20 minutos, 30, 40, ata que estivese. Claro. Pero aí, según como está Altimira, porque tamén che dá moita polivalencia, pois vais a ver, tamén un rival conta moito, porque non é mesmo xogar contra o Madrid, contra un Elche, contra un Levante ou contra un Atlético de Madrid, que xa vimos en Copa no pasado como foi. E a partir de aí, mirar, primeira xornada creo que vai ser un pouco máis experimento, probar a ver que hai, porque ao fin e ao cabo categoría nova, xogadores sen experiencia en algúns casos,
e ver que funciona mellor. Tamén o Madrid creo que foi unha boa prova para un equipo que che domina, pero non che vai a presionar demasiado, che domina en bloque baixo, porque ao final Mourinho é o que Sí, funciona. Mourinho sair de bloque medio xa lle parece Sí, moita pasa tolemia. o Atlético de Madrid en Copa era tamén equipo en bloque baixo, pero un pouco máis de presión no medio, non tan similar. O Mallorca pois foi a atacarlles. O Mallorca lle atacamos a contra, moito máis cómodos, porque ao fin e ao cabo viñan un pouco máis a ver que pasa. Tamén o Mallorca estaba como estaba, dentro do que cabe. E o Elche, a ver, Elche recordemos que fichou un dianteiro onte, Sí, que está do Real Madrid do Castilla, máis son liga estranxera, non me acordo o nome, e a ver como ven de rodaxe. Pero polo resto perdiu a Alex Febas, perdiu a Álvaro Rodríguez, e a ver como se repoñen das perdas que tuveron, que son bastante importantes. sí, eu que precisamente ia comentar tanto neste caso como hoxe, xa logo pregunto a ti Fer e xa con iso pechamos. O primeiro, a anécdota de que fixemos un triangular sen sabelo na pretemporada. Porque a Fiore enfrentouse ao Madrid, o Depor enfrentouse a Fiore e o Depor enfrentouse ao Madrid. É dicir, fixemos aí un triunvirato de a ver como están as sensacións e o máximo gañador, entre comillas, ata parece que é a Fiore. Porque a Fiore contra o Madrid fai un partido moi bo, leva o partido a un 2-2, logo na presentación do Depor, é verdade o que hicimos, é o partido creo que non sei se intencionadamente, porque é verdade que a Fiore mete un ritmo moi alto, o mesmo que dixo Mourinho do Teres Herrera. Ao final os equipos cando teñen o seu torneo queren gañalo, Claro. porque estás na presentación na casa, porque a xente ten que demostrar, cheguei aquí pero quero demostrarvos a vos como grada o que podo facer. Sí. Entón eu creo que o Depor ante a Fiore, isto é cábala miña, pero creo que Hidalgo aceptou ese rol. Aceptou o rol de meter o cu atrás e ver ata canto está disposto a aguantar o Deportivo contra un rival que obviamente é moi superior ao Deportivo cando se mete nese punto de agresividade. Recorda que Moisquín é delantero... Claro, e o Depor, que aquí é onde eu, por exemplo, non estou de acordo coa crónica que fixo no seu día a Voz de Galicia sobre o partido, creo que o Depor non o pasa tan mal. É verdade que a Fiore ten ocasións moi claras, estamos a falar de xente con moitísima calidade, Moisquín, demais, etc. Vimos dun equipo que fichou a Mastantuono. Sí. Decir, Aquí aquí creo hai... que foi o partido pola custodia, entre nós e eles. Claro, eu creo que foi un punto de dicir eles van vir, vale, canto somos capaces de aguantar? Porque de feito os últimos 15-20 minutos do Depor contra Fiore son relativamente cómodos, relativamente tranquilos, tes varias situacións de perigo iguales case que as da Fiore, tes o cabezazo de Villares. Eu o punto que lle deixo en xeral a pretempada de Antoni Hidalgo co Depor é de que Hidalgo probou todas as tesituras. Todas. Sí, sí. É dicir, sentirse superior, sentirse nivelado, ese partido do Oviedo, partido do San Pauli, que recordemos que o San Pauli, cando xogamos con eles, era a última proba porque xa empezaban a Liga, que levan os do San Pauli xa 2 jornadas na segunda Bundesliga. O partido no que se suponse que é superior, pero tes un punto do campo, que é algo que podes vivir, por exemplo, na Copa, que teñas un rival que a priori é asequibilísimo, pero contas coas condicións de ese campo non está moi aló, ese tal, e vivir esa situación. E por último, vivir a situación de enfrontarte a dous equipos que están literalmente por enriba, e non plantexar o punto de estou na casa, por tanto, non vou encerrarme, quero sair, e noutro no que dis eu acomódome, aguanto o que poida aguantar, e a partires de aí, se sobrevives os primeiros 50-60 minutos, que basicamente é o que xa fixo Hidalgo en varios partidos en segunda, comezar a apretar imos subir 1 metro, imos subir 2 metros, imos subir 5 metros, e comezar a ir sacando a liña. Creo que nese aspecto, Depor, ten o que dicimos, unha bagaxe de minutos dos xogadores moi ampla, é verdade que hai moita xente de primeiro nivel que non vai estar no punto físico que queremos, pero tamén vai nos dar a oportunidade de verse en primeira outros xogadores teñen ese punto de dicir, para 20 minutos estou, ou para 30, ou para 40, ou para media parte. E logo que ao final de todo é o que dicimos, o inicio de Liga do Depor vai ser entre comillas asequible. Logo pode pasar o que dicimos, que a pelota non entre,
que o rival pois teña un partido caralludo como cando o Elche nos mete 4-0 ali no Martínez Valero co ano de Víctor Sánchez del Amo, O Levante que nos expulsa a Borges. o Levantes que nos expulsa a Borges. Poden pasar 80 cousas, pero creo que agora mesmo o Deportivo está preparado, que creo que do que se trata unha pretempada, de que teñas as pernas cargadas, o rival escalou de xeito correcto e non tiveches un punto deste de, pois, como a pretempada aquela de Pepe Mel, que sí que te enfrontaches ao Vila García de Arous e cousas así, que creo que ao final non che dan ni minutos nas pernas, nin che dan o punto de saber se estás en situación de engranaxe nin nada, nin datos. Entón, creo que a pretempada está moi ben plantexada, creo que chegamos nun punto idóneo, e a partir de aquí, o que hicimos, que a pelotiña decida se estamos para A ou estamos para B. Esperemos que decida que estamos para A+. Pero a min con que me diga que estamos cun B+, esa famos, váleme ben, que levo moitos anos sufrindo. Engadir a eso, que é un deporte recoñecible, porque o ano pasado, nos minutos finales, vense para arriba, e sempre xeran ocasións. O sea, aí o deporte recoñecible ten unha identidade moi clara. Si, os últimos minutos... Se chega ao 0-0 ao 80 ou 75, cuidado. A partir do 75, como vexa que o partido pode estar aberto... Vense arriba... Cuidado, Cuidado. E Dios dirá. A partir de aí, é o que dicimos. E logo, por último, pois, o dito, creo que o Elxe neste mercado perdeu máis do que gañou. É certo que chegoulles agora a Buonanotte, que é un xogador que ti máis eu, ademais, temoslle ollo fixado dende hai unhas temporadas cando estaba no Leicester. Había que fichar a buen día, buena noite. Sí, e ao final, pois, creo que sae perdendo, pero ten novo adestrador, ten unha situación, digamos que idílica no sentido de que tampouco un rival que vai a significar un cambio moi grande. Vas fora da casa, sabes que vas ter que aguantar os primeiros quizáis 30 minutos e logo ter o teu arreón de 15 no final da primeira metade. Xa veremos. Entón, creo que agora mesmo a incógnita vai ser como se presenta o Deportivo máis que como chegue o Elxe. Non sei, Fer, ti aí como opinas, e xa con isto pechamos. Pois mira, sí, o bo que temos é que nos estamos adaptándonos e o Elche, pois eu diría que aínda máis, non? Porque ten ese novo adestrador, polo que vin quere seguir un pouco a liña de Eder Sarabia en canto a posesión e ser protagonista, veremos se en Riazor pode selo, pero, bueno, quere seguir un pouquiño esa liña de posesión, pero posesión bendita, non tela por tela, polo que vin da pretemporada do Elche, é interesante o papel que teñen eles nesa posesión cun fin, non tela por tela, como se suele dicir, non? Durante a pretemporada estiveron practicando case toda a pretemporada con 3 centrais e 2 carrileiros, bueno, é verdade que no mercado eu penso que perderon calidade. É que perderon moito. Ficharon a Ferniño, sí, que ven de facelo ben no Burgos, e despois ficharon tamén a Gonzalo Virar no medio, pero que, claro, perder a Aleix Febas, perder a Álvaro Rodríguez, bueno, é moito perder, non? Entón, están adaptándose tamén a ese novo adestrador, viaxan fora da casa, é verdade que viaxan a un escenario que lle trae moi bons recordos, porque ascenderon a primeira división. Foi aquí cando ascenderon, precisamente. Pero, bueno, eu confío en que o Depor pois poda sumar os primeiros 3 puntos. Vai ser un rival complicado, porque agora xa eran en segunda, pois imagínate en primeira división. Todos os rivais van a ser complicados, todos os partidos van costar, pero son destos partidos que a priori xogas contra un rival da tua liga, que vai loitar polos teus obxectivos seguramente, aínda que hai algún que di que o obxectivo do Depor pode ser algo máis, ojalá. Eu de momento digo que o obxectivo é permanecer en primeira división, o obxectivo do Elche tamén vai ser ese. Bueno, pois o galla podamos ver un partido bo do Depor, sumar os primeiros 3 puntos, porque dicías ti, non? Que moita xente, non digo que tire os primeiros partidos, é dicir, que tire os partidos ata final de mercado, pero moitas veces a xente pensa que son partidos, bueno, pues sí, para ir adaptándose e tal, sí, pero son 3 puntos e valen o mesmo agora que en febreiro que en maio. Sí, e incluso o punto este de no, hai que analizar, agora que xa estamos nun fogo real, vamos a analizar o que nos falta de plantilla. No, tío, non pretendas facer esos deberes a 2 semanas vista, porque entón vais ir en bragas. Exactamente, mira, a min gústame que os puntos se fagan en calquera momento da temporada. Comprendo que agora mesmo é máis difícil, o sea, non estás tan adaptado como que estás en novembro, pero son puntos que valen igual. Todos os que poidas sumar en agosto, pois mellor que mellor, porque non van sobrar.
xa digo, hai moita xente que ten outra visión, que di que, bueno, que o mes de agosto é un pouco para adaptarse ata que remate o mercado de fichajes, que, bueno, daría para outro programa, se tería que ter rematado para o inicio de Liga, bueno, eso non o vamos a arranxar agora, creo. Nin o poderíamos arranxar, nin con 2 horas de debate, porque creo que o debate, témolo clarísimo, o que non o ten claro, xa sabemos quen é, entón. Exactamente, pero bueno, o que quero dicir é que os 3 puntos do Luz van a ser importantes se suma, ojalá así sesa e o Depor pois poida dar a primeira alegría que tanta falta fai. Pois con isto imos pechar, mira, finalmente falábamos Fer durante a semana de facelo de 1 hora, pois ao final foi de hora e media case 2, creo pero que cando, mira, creo que a gustísimo. Está a gusto e se fala de todo, eu estou encantadísimo, xa o sabes. Bueno, pois, como sempre, quero agradecercho aquí porque, obviamente, pois, o que dicimos, non? Cando é un proxecto novo, sempre esa primeira, por así decirlo, interacción con alguén, pois, queres que sexa, pois, a persona creo que idónea, creo que tiene máis eu co tema da confianza que gañamos dos anos laborais, creo que se plasma incluso nas conversas que temos, que é como se estivésemos falando, pois iso, na casa do colega de turno. Tal cual. Obviamente, quedas convidadísimo as seguintes charlas, seguramente se hai un parón de seleccións, pois podamos aproveitar, creo que hai non sei se a finais de setembro ou por outubro, creo que por aí podemos tirar tamén unha pequena análise do primeiro mes e medio, 2 meses de competición, para calquera cousa xa sabes que podes falar connosco, nós xa sabemos de contado que tamén é recíproco. Por suposto. Entón, pois nada, agradecerche que foses a primeira persoa. Virán máis, isto vai para os que están do outro lado, virán máis, estánse falando cousiñas. Hai unha cousa que sabe como, Non sei nada. que esperemos que se confirme, se o confirmamos, creo que xa podemos dicir incluso aquí chapamos todo, xa pode prender lume isto, que xa está, xa fixemos o noso. Estamos intentando que o proxecto, pois iso, teña, ainda que sexa pois, por hobby e por seguir un pouco na estela do que xa facía, e como porque está chulo. Porque está chulo, facelo cun colega que ademais, xa contas anos levamos indo a Riazor xuntos? 4 anos, 5? Desde 2021. Sí, desde o ano de Borja, levamos indo xuntos, entón claro, xuntar proxecto vello, que precisamente unha persoa que comeza a estar contigo diga, por que non o revivimos, por que non lle damos esta volta? Honda que non tirei, Sí, porque, a ver, primeiro hubo que tirar de barro e gloria, entre comillas, e ao final, pois mira, deuse xa o condición de que sí que se puidese facer todo, tamén polo condicionante que tiña eu antes. Entón, pois nada, o dito. A xente, que espero que o disfrutase, que espero que a partir de aquí tamén teñan máis pendente que aquí non soamente ver a 2 burros falando de temas anecdóticos de que se 11 do barro, que se 11 de randoms, que se 11 de non sei que. Imos intentar facer tamén máis cousiñas deste calibre e, por suposto, pois como sempre, con xente como Fer Romero e próximos invitados que podamos ter aquí, que teñan un sitio cómodo no que falar, aparte das súas tertulias profesionais, onde obviamente falan xa de cousas máis profesionais, pero que teñan aquí o seu espazo tamén para falar connosco cando toque. O dito, Fer, moitísimas grazas polo teu tempo, foi máis do que prevíamos, pero creo que estás encantadísimo porque en ningún momento che vi nin un aceno de protesta. No, totalmente, xa sabes que eu estou encantado de falar de fútbol, do Depor, nada, simplemente un auténtico placer estar con vos, ser o primeiro convidado, moitísima sorte e forza para o proxecto, porque sempre son benvidos os proxectos que teñan o Depor como protagonista. E o que dicías ti, dá un pouco igual os que estemos aquí, se a xente lle gusta é o importante, así que agardo que a toda a xente lle gustase e nada, moitísimas gracias a vos e forza Depor sempre. Exactamente, pois nada, aquí despedimos, moitas grazas por todo, colgámoste xa, Fer, para poder desconectarnos tamén, e o dito, empezamos en vindeiras citas, ademais estamos en contacto, que ti máis eu creo que cada semana, sempre nos voltamos algunha mensaxe polo canto de, mira isto, ou non sei que, así que por esas carreiras imos seguir. Pois nada, adiós, Fer, moitas grazas. Unha aperta, chao. Chao. Bueno, pois aí tivemos a Fer Romero López, de Paz, perdón, que sempre o cruzo, teño aí unha dislexia,
Pero bueno, o dito, nada, agradecervos o tempo que levades aquí connosco, que ao final foi máis de 1 hora e media, 1 hora e 45 minutos. Isto xa va quedar no canal para que Este non o poidades... borres. No, este non se borra, E nada, o dito, esperamos podervos dar moito máis contido nestos días, a máis eu empezo vacacións, obviamente teño que disfrutar tamén da casa, da muller e demais, das festas cos colegas, pero tamén hai que facer algunha cousiña xuntos, que temos aí cousas que polo menos hai que adiantar. O dito, moitas grazas. Recordade seguir A Vida Branquiazul, xa sabemos e xa sabedes que é un proxecto pois pequeniño, que non ten aquí a idea de que vivamos disto nun corto plazo, porque non se vai poder Nin a largo, nin a largo, pero bueno, que polo porque menos está chulo. que polo menos o disfrutedes e se connosco pois moito mellor. Moitas grazas, disfrutade do que tedes de verán e nós xa vos daremos máis contido no que poidamos dar nestas futuras datas. Moitas grazas, ata logo e forza Depor. Chao, chao.